Bueno, agora imaginade que cada día ao sair da casa tendes que estar apartando cables eléctricos de diante da vosa cara, que tendes que estar saltando porque están tirados no chan. Dende logo é insufrible, así non se pode vivir, é como viven dende hai máis dun ano os veciños de Vilastrexe en Santiago. Todo dende que por un temporal caeu o poste do tendido eléctrico e a día de hoxe, Espiño, ainda seguen así. Seguen así, os veciños están desesperados, así que imos en directo ata Santiago, porque Antonio, non simplemente é que os veciños teñan directamente os cables ao pescozo, senón que hai algún veciño que ten que apartalos coas mans para poder sair co coche do seu garaxe, un auténtico perigo, non? Vou vos mostrar unha imaxe que vai ser moi representativa porque na primeira conexión, compañeiros, vimos como un veciño intentaba sair co coche e non podía, mirade a altura que están os cables, pero que imos medir en directo a que altura están os cables do chan. Mira, isto non hai trampa nin cartón, está desvendo, incluso non sei se será por aquí máis baixo, mirade aí, non sei se consegue enfocar, Fran, 49 centímetros, nin sequera, 48 centímetros, e que, compañeiros, é máis fácil saltar os cables que pasar por riba. E así viven estes veciños desde hai un ano e medio, non? Que foi cando caeu o poste da luz. Efectivamente, o poste da luz caeu fai máis ou menos ano e medio. A situación esta real dos cables a ras de suelo fai 4 meses que sucede. Baixaron os cables, foron baixando os cables, se chamou por temas de seguridade al 112 para que hubiera unha intervención urgente por parte dos bombeiros ou de alguén da administración para que subieran os cables. O resultado despois de 4 meses é o mesmo, os cables están abaixo. Isto é unha vial donde pasan ciclistas, pasan xente con patinete, pasan viandantes continuamente, pasan xente facendo deporte, facendo footing, pasan a xente cos cans paseando e nos encontramos nesta situación. Pois sí. 4 Entón, meses. para entendelo, hai un ano e medio cae un poste da luz, que entendo que estaba podre, e os cables quedan pendurados nas árbores, non? Efectivamente. Pouco a pouco foron caendo eses cables ata o punto de estar prácticamente a ras de chan, a 49 centímetros, pero o poste da luz foi instalado de novo, non? Por que non colocaron outra vez os cables? Efectivamente, unha vez que colocaron o poste novo, eu dixenlle a Movistar que se non subían os cables, dixeron que só subían os cables seus, os outros que os tiña que subir as compañías pertinentes. Montaron, pero o poste está ben, fai máis de 4 meses que se puso xa, Entón, estes cables entendemos que son os de outras compañías e cando Movistar ou Telefónica, quen dá o servizo, quen instala os postes, volveu a instalar o poste, só conectou os seus cables e deixou os demais aquí. Sí. Eu máis que nada, a miña denuncia pública é ambas as dúas administracións que depende, en este caso, a senda está feita por fondos europeos, depende da Xunta de Galicia, e, polo outro lado, o Concello de Santiago, que é o que ten que requerir as empresas que teñen estos cables para que os coloquen por la seguridade vial da xente das que habitualmente pasan por aquí. Veñolle preguntar a Mar, porque Mar... Pasamos continuamente por aquí. Continuamente pasamos. Isto é unha senda, un sendeiro no que ven moita xente pasear, non? Pasear, sí, e vemos nenos en bicicleta e así. Esta senda vai desde Santiago, non? E ata onde chega? Hasta Bertamiráns. Bueno, nos vamos hasta Bertamiráns, pero bueno... Están dicindo que chega máis, chega a Urdilde. Chega a Brión, Urdilde xa no Concello de Rois, é dicir, é unha senda moi transitada, ven moita xente. A verdade é que tes camiñar todos os días e tes que esquivar todo isto. Claro. Mas tampouco hai iluminación pública. No, que vamos aí ás veces, madre miña, estes cables, se fai vento así, véñenche hacia ti, tes que ir con un pouco de medo por si caen ou calquer cousa. Unha vergonza. Isto en total é unha vergonha. Voulle preguntar a Eloi, porque Eloi, ti ves tamén en patinete ou en bicicleta por aquí, non? Si, veño moito en patinete, a maioría das veces pola noite, casi sempre, por non dicir sempre, teño que baixarme do patinete e andar continuo de non chocar con un cable e despois seguir, porque... Incluso mozos máis novos, non? Que o mellor son máis inconscientes do perigo que pode haber e que se poden bater con eles. Sí, se non conoces a zona, baixas esa costa por aí rápido, podes levar un golpe moi importante, a verdad. Antes de acabar a conexión, veño a falar aquí con Carmen, que tal, como estamos? Ti algunha vez recordas esta situación, os cables a esta altura?
Bueno, esta non, pero moitos anos hai que están mal estes cables. Que están en mal estado desde hai moitos anos, ¿no? Abandonados. Pero cada vez está peor. Oh, hombre, agora xa é o colmo. Este día viñan por ali, agora xa nos taparon a entrada. Compañeiros, pois imos deixar aquí a conexión estes veciños no Concello de Santiago de Compostela en Villestro que levan desde hai 1 ano e medio esperando unha solución. Devolvemos conexión, compañeiros. Vaya situación a destes veciños, pero solucións tamén piden os veciños que viven